linguaxes, como ben decía Isabeliña, que serven, evidentemente, para comunicarse e entenderse entre todos. Pero hai outras linguaxes que serven precisamente para que ninguén te entenda. Entón, como ben decía ela, pois son esas linguaxes non que empregábanse moito entre os afiadores ourensáns e tamén os moinantes, non, que estaban nas feiras. Así que temos connosco, como ben decía Isabel, a un deses que aínda levades o sello desa linguaxe. Miguel Pato. Sí, señor. Benvida a Tarde Piaches. Tienes razón, bien. Muy bien, levamos ese lenguaje porque efectivamente nós somos herederos de ancestros nosos pasados. Como o meu abuelo paterno foi afilador toda a vida. E o meu pai axudoulle, pero foi progresando e despois, en vez de afilador, pasou a comerciante. Un afilador é un follateiro e un comerciante é un naceiro, que é distinto, Pero, bueno, todos somos da mesma. E de aí foi onde nacemos nós, onde eu aprendí o barallete con eles, con meus ancestros. Con eles aprendiches o barallete? Claro. Era complicado, sendo neno, aprender esa linguaxe? Naquilo non era complicado, porque era como ir ao colegio e dicirle ao profesor 4 e 4 son 8. Claro. Por exemplo, o sea que non era complicado. Claro, entendes? Non. O complicado é que se non o sigues practicando, olvídenche esas palabras. Pero, bueno, eu sigo practicando hasta ahora mismo todavía. Silvia, eu pregúntome, ti imagínate que ti e máis eu temos un idioma segredo. É que non tremendo. pode entender o resto da xente, é unha fascinación. Con canta xente falaba vostede o barallete, ou fala? Bueno, xente, principalmente coa miña familia. Ajá. Con meu papá, o meu pai, os meus irmãos, e con algún familiar que tamén tiñan tiendas e eran comerciantes. Sí. Tíos e tal, falaba tamén o gallego, entre nós falábamos o gallego. E como reaccionaba a xente cando vos escoitaba? Claro, porque imagínate que vas mercar e tal, escoitas aí un idioma que dis esta linguaxe e dende logo que non a entendo. Como reaccionaban? Pois a maioría da xente calaba, non dicía nada. Non dicía nada, non preguntaba? Non. E iso que había frases que, bueno, sabía que se sabía o meu futuro cliente que ao mellor non lle gustaba, pero como non entendían, calaba. O sea, que cando había unha petarda ou algún petardo, que dicíades? Esta non vai comprar. Esta non vai comprar. No. Como se dicía? Como se dicía? Esta non che vai feirar nada. Non che vai feirar, non vai comprar nada. A mellor estaba o meu fillo ali, había unha persona que era, como tú dices, petarda ou tal, ou peor ainda, que podía ser Lapetas, que Lapetas é un ladrón. Claro. Había que viña ali con mala idea, que non viña a comprar, sino que viña a ver se roubaba, e a mellor dicía, Mutilo, firga ese Belén que é un Lapetas, e podete lapetar caneantes ou unha trena boa de vivelo. Como? Mutilo, firga ese Belén? Mutilo. E que significaba todo iso? Significaba que dicílle ao meu fillo, neno, porque era o meu fillo, era neno. Mutilo. Neno. Neno. Firga, mira para ese home que acaba de entrar ao puesto, vai ver, non me gusta nada que igual te quere roubar. Ten cuidado que se pode roubar un reloj de ouro ou un reloj ou unha cadena de ouro. Pois era un aviso, era unha forma, non? Unha linguaxe entre eles para estar aí ben conectados. Entre nós sabíamos o que había de diante, o futuro ladrón, e todos estábamos a ollo, xa estaba... O meu fillo estaba avisado por min. Bueno, pois como a Miguel, Isabel, quedan poucos afiadores e poucas persoas que coñezan esa linguaxe. Pero nós, que temos sempre un traballo bastante de investigación, conseguimos pois falar con un home especial, de 90 anos, Miguel, un auténtico afiador que se chama Juan Pérez. Aí vai o barallete, con el. Juan, que sei que lle din o último afiador. Será isto verdad? Eu fui xa dos últimos afiladores, porque os que eran do meu tempo xa todos morreron. Xo levo na sangre. O meu abuelo era afilador, o meu pai era afilador, o meu tío era afilador, e aos 22 anos marcheime xa por a Mancha.
había que levar aquela roda que daba máis traballo, aquele era un sacrificio ir andando. O mes que anduve en carroda, que me cansaba, comprei unha bicicleta que me valeu 3.000 pelas e entonces o que me levaba 3 horas andando na roda, na bicicleta andaba 20 minutos. Entonces aquilo xa era pasar do inferno ao ceo, aquilo xa era unha maravilla, E despois xa me cansei de afilar e a márchame para subir 5 no Fernadia, Ostras! E metime nunha fábrica e tal, botei 2 anos e aos 2 anos viñeme de vacacións aquí. E despois botamos en Barcelona 46 anos. Eu que xa tiña un pouco de idea da Mancha, e entón fui ao rumbo por Barcelona. E xa 6 anos que viñamos, viñamos no ano 2020. Viñamos aquí. Había como unha xerga que era o barallete. Só que non nos entenderan. Facíamolo porque se non entendían e así non sabíamos o que falábamos. Juan, a aldea está quedando bonita, bonita, bonita. Todos os que veñen aquí a visitar este pueblo dicen que é a aldea máis guapa de todos. Que veciños hai? 8. Están fora, a mitad deles, pero levámonos todos moi ben. 5 siglos ten este casiñeiro, dicen, Os vellos que morreron, que tiñan 90 anos, 100 e pico, dicían que isto que xa levaba dos abuelos Viles, de todo, que levaba moitos anos o casiñeiro este, Este mural fixo agora no mes de junio, o día 9 de junio, un ano. Eu cando empezou, vía que facía rayas, digo, isto non o pinta, nin... Reconócese, vese ben. Hostia, vexo, encántame este mural porque vexo que é un mural que me encanta de ben que está, Todos me dicen que estou aí no mural moi ben.